entre outros próximas datas. Vamos a ver, nos lamentamos a situación que está vivindo o Concello de Ourense. Creo que a cidade de Ourense non o merece e, polo tanto, os que crearon este problema teñen que solucionarlo. Esta é a terceira cidade de Galicia e merece un goberno estable, un goberno que se entenda entre sí e un goberno que goberne. Lamentablemente, insisto, lamentablemente isto non se está dando neste momento. O que pedimos todos é que se restablezca a normalidade, que volvamos outra vez a unha senda de goberno na cidade e, en consecuencia, non podemos mirar por outro lado, non cabe ningunha alternativa que non sexa restablecer a gobernabilidade, restablecer o funcionamento ordinario do Pleno, o funcionamento ordinario da Comisión de Goberno e o funcionamento ordinario desta cidade. Perdón, rompeu. Digo que os cidadáns de Ourense merecen ter esta garantía de goberno e nos faremos todo aquilo que podamos, sabendo perfectamente que estamos ante unha autonomía local que ten unha normativa que lle dá a responsabilidade de solucionar os problemas que crearon. Os ciudadanos non crearon os problemas se creou nun grupo en democracia ourensana e ese grupo ten a obriga de buscar unha solución para solventar un problema que a cidade non merece. Vou dar clase do que teñen que facer os demais. O único que lle podo dicir é o que eu faría. Si estou na situación do actual alcalde de Ourense, sin grupo mayoritario, sin ni siquiera poder tomar decisións e acordos no Parlamento e sin ni siquiera poder reunir a Comisión de Goberno, comprenderá que no meu caso eu non sería un estorbo para a cidade a que tanto quero e a que tanto temos que servir, que é Ourense. Podo dicir o que faría eu. O que fagan os demais lle corresponderá aos demais. Esas cousas lle corresponden ao Partido Popular de Ourense decidilas, esas cousas lle corresponden, por tanto, aos compañeros da corporación tomar as decisións. Creo que a decisión que tomaron é a correcta. A mensaxe é moi clara, nós non podemos participar nunha situación de desgoberno e unha situación de descomposición do grupo de democracia ourensana e, polo tanto, suspendemos a colaboración a coalición de goberno porque non se está dando as circunstancias para poder mantela. Esa é a responsabilidade de todas as concelleiras e concelleiros do grupo municipal de Ourense que eu suscribo plenamente. Facilitaría as cousas que dera a conocer o... No, ya está, chicos, o partido, eso xa acabou a roda, gracias.